Se temos un dolor de espalda, un dolor de columna, lumbar, un dolor cervical, cando temos que empezar a facer pruebas de imaxe? Cando temos que empezar a movernos? Pois sabemos que, hoxe en día, sabemos que a maioría, non sei se o puxen por aquí antes, creo que non, a maioría das lumbalxas e cervicalxas melloran no tempo de 4 ou 6 semanas. E incluso moitas delas non volven a ocurrir nunca máis. Por tanto, en teoría, non hai que facer absolutamente nada máis que tratamento sintomático e conservador hasta esas semanas, ata 4 ou 6 semanas. Non habría que facer ni siquiera unha radiografía de columna, salvo que haxa algún tipo de signos de alarma ou de red flags, de signos de que pode haber algo somático importante detrás. Si non, simplemente tratamento conservador adecuado e ese dor iráse nun 80-90% de posibilidades de que se desaparezca e non volva a aparecer nunca máis ás 4 ou 6 semanas. Por tanto, non hai que facer ninguna proba de imaxe hasta ese momento. De acordo?